Continuamos logo con a sesión desta tarde. Corresponde a min fazer a presentación de Ana Isabel Boullón Agrelo, Anabel Boullón, como viñen chamando que se referiron a ela. É profesora na Universidade de Santiago, é unha das grandes especialistas europeas en onomástica medieval. Da onomástica medieval galega é un referente, non se pode facer nada sobre onomástica persoal, antroponimia persoal, sobre todo da época medieval, sen contar con ela. Participou no programa Patron, un programa europeo que se ocupaba do estudo se ocupa ainda do estudo da historia e da distribución dos apelidos en Europa. A súa obra máis coñecida é onomástica medieval galega, que se chama así, antroponimia medieval galega, publicada nunha prestixiosísima editorial, a Max Niemeyer, especializada en unha editorial de Alemanha, especializada en este tipo de cousas, que é a editorial que publica o programa Patron. Forma parte do equipo de xente que fundou hai agora xa 11 anos a Asociación Galega de Onomástica, a AGOM. Foi membro da directiva durante tempo. Como non me vou parar aquí a comentar os seus estudos, casi todos relacionados con estes campos, o campo da antroponimia e da toponimia e da onomástica en xeral, en particular a medieval. Pois, non sei que queres que diga de ti, que non, pero que me sinto un pouco, claro, que dedicaches 5 minutos a botarme flores e ahora eu estou aquí. Pero bueno, desde logo que as merece moitas máis das que acabo de botar, e volvo a acabar a merenda que teño. E nada, Ana Isabel Boullón. Efectivamente, eu estudei máis na antroponimia que a toponimia ata o momento, e por iso me pediron que fixera algo sobre toponimia e antroponimia, non antropoloxía, como di no programa. Entón, vou enfocar o traballo, a exposición que vou facer agora, sobre todo naqueles nomes de lugares que proceden de nomes de persoas. Quero facelo dunha maneira que sirva tamén de apoio metodolóxico para a investigación etimolóxica ás persoas. Entonces, a miña pretensión foi ser o máis didáctica posible, por iso vou dar tamén recomendacións bibliográficas para que a xente saiba a que aterse ou a donde acudir para determinadas áreas das que vayamos a falar. A toponimia na antroponimia ou antroponimia na toponimia son dúas caras que están moi relacionadas, porque é continua na historia da toponimia, que haxa nomes de persoas, que dean nomes a lugares, e que despois eses lugares se reconvertan outra vez en apelidos, e ás veces poden volver a empezar ese camiño. Antes Gonzalo falou de algúns tipos semánticos que conforman a onomástica, a oronimia, a hidronimia, outros que se refiren a descripcións normalmente do territorio, pero os nomes de persoa constitúen tamén un grupo moi importante dentro do conxunto dos nomes en xeral. O que pasa é que agora mesmo, como ocorre a moitos topónimos, non se poden recoñecer, porque, aínda que todo elemento toponímico foi en algún momento
un nome transparente polas evolucións fonéticas ou morfolóxicas, polas evolucións lingüísticas que todos eles sufriron, solamente os máis recentes son transparentes e podemos saber o que eran. Pero, en última instancia, todos os elementos onomásticos, tanto os nomes das persoas como os nomes dos topónimos, son extraídos do elenco dos nomes comuns. Por iso, o estudo da toponimia interesa tamén para o estudo da lexicografía, porque moitos son moi importantes para a historia das palabras. Ben, primeiro quería poñervos un exemplo de esta circulación entre toponimia e antroponimia. Antes do século X, por exemplo, houve varios posesores de territorios agrícolas que levaban o nome Sperantius, un nome latino de orixe cristiá, de formación recente en latín, derivado do verbo sperare. Pois ben, a partir del formouse o actual topónimo esperante, que se documenta nos textos galegos xa desde o século VI. Este é un dos topónimos máis antigos documentados nos nosos textos, porque aparece no parroquial suevo, ou Divisio Teodomiri, que é un elenco das parroquias que existían naquela época, no século VI, baixo o dominio suevo. Este esperante estaba situado no distrito de Estómaga. Algo máis adiante, no século X, cítase unha vila esperante no tombo de Sobrado. O nome tivo unha certa fortuna na Idade Media. Podemos ver nos nosos documentos altomedievais bastantes individuos que se chaman Sperantius, nome que hoxe a ninguén se lle ocurriría poñer de un fillo, pero daquela sí. Como tal, como nome de posesor, pois deu lugar a varios dos topónimos. Actualmente, aquí tendes o mapa cos puntos onde hoxe hai esperantes. Hai 4 parroquias, 2 lugares e, segundo o proxecto toponimio de Galicia, un terreo tamén. Pois ben, alo menos un destes topónimos serviu para que algún dos seus habitantes utilizase como sobrenome, e así pasou a formar parte da onomástica persoal. Non como apelido, o apelido é unha cousa recente, relativamente recente. Chamamos de apelido cando se fai hereditario, solamente se fai hereditario a partir do século XVI. Estas formas toponímicas que se incorporaron a toponimia persoal eran sobrenomes ou segundos nomes, pero na Idade Media aínda non eran hereditarios. Os sobrenomes ou os patronímicos iban cambiando de xeración en xeración. En algún momento, logo da historia, algún habitante deses lugares pasou a ter ese nome de lugar como segundo nome e reproduciuse de maneira en que hoxe hai 586 apelidos esperante en toda Galicia. Estes datos están tomados o da esquerda do proxecto Toponimia de Galicia e o da dereita da cartografía dos apelidos de Galicia. Calquera dos dous, entrades en Google, buscadelos e podedes facer as consultas que queirades. Como vedes, o proxecto Toponimia de Galicia, a través do SITGA, que o organismo que sei que xa non existe agora mesmo, pois permite situar no mapa os lugares que están na súa base de datos. E a cartografía dos apelidos de Galicia o que fan é situar polos concellos con diferentes densidades de cor segundo a frecuencia os apelidos, tanto os que están en primeiro lugar como en segundo lugar. Ben, a distribución xeográfica dos apelidos moderna permítenos inferir de cal dos topónimos esperante proceden os esperantes actuais. Evidentemente, está bastante claro que esta densidade na zona noroccidental da provincia da Coruña ten que vir de aquí, que está en Outes, porque ata este momento os movementos migratorios internos en Galicia foron escasos
Cos apelidos actuais aínda se pode facer unha composición bastante fiel da procedencia dos apelidos, de onde proceden os apelidos ou onde están difuminados. No caso dos apelidos de toponímicos, os apelidos que proceden dun nome de lugar que non sexa un nome de lugar común, microtoponímico moi frecuente, como pode ser Castro, por exemplo, pois é moi posible, moi fácil facer a ruta das migracións internas que houve ao longo dos últimos séculos polo territorio. Ben, isto é unha pequena demostración que se pode facer con moitísimos apelidos, porque os apelidos toponímicos constitúen unha parte tamén moi importante do elenco dos apelidos. É un exemplo logo calquera que demostra a forte imbricación que hai entre os apelidos e os topónimos. Realmente o acto de nomear a un lugar co nome da persoa é unha mostra das relacións máis íntimas que establecen a persoa co territorio. Normalmente demostran relacións de posesión, porque neste caso, xa digo, é un sistema de denominación distinto ao que fai referencia ás súas características físicas ou dos vegetais ou dos animais que poboan ese terreno. Por esa razón, os antropónimos entran en grande cantidade na toponimia de todos os países. Axúdanos a saber moitas ou a coñecer moitas das peripecias históricas que pasaron os países. Antes dicía Gonzalo que a toponimia era un reflexo da historia. Creo que era Ivo Castro que dicía que a toponimia era un palimpsesto, porque permite ver distintas camadas de nomes que se van superpoñendo unhas a outras, apaga algunhas, pero outras siguen vivas, e todas elas nos están falando das características non só físicas, senón tamén históricas e poboacionais que experimentou un territorio. Da mesma maneira que o caudal dos nosos apelidos, os nomes non, porque cambian de xeración en xeración, pero os apelidos sí, son o reflexo da historia social e das relacións que unha comunidade foi tendo ao longo da súa historia. Joseph Peel, a quen aludiu antes tamén Gonzalo, que é un dos máximos estudiosos da nosa toponimia galega e portuguesa, escribiu que, bueno, estimou nun 10%, polo menos, nun 10% a cantidade de toponimia que procede de nomes de posesores. Ele é especialista, ou era especialista, morreu xa antes anos, especialista en nomes de posesores de orixe latina ou de orixe germánica. Di que estimaba que ao reconstruir os topónimos que se estiveran formados por nomes de posesores, podíamos estar revivindo a historia de 60 xeracións de persoas que iban vivindo nese territorio, porque os nomes de persoa podemos definir, os antropotopónimos podemos distinguir por as súas características morfolóxicas a época da antigüidade, a súa antigüidade, por tanto a época en que foron postos. Así pois, o que imos ver agora vai ser unhas certas indicacións metodolóxicas para esta investigación etimolóxica, así como os principais grupos de persoas que contribuíron a dar nome ao noso territorio, tendo en conta a orixe etimolóxica, como reflicten tamén a nosa sociedade. Faremos unha pequena incursión no peso que ten a toponimia feminina nos nomes de posesores,
e os movimentos de poboación, que se ven de maneira moi clara tamén no caso dos xentilicios. Ben, en primeiro lugar, gustaríame facer unha rápida referencia ás fontes históricas que podemos dispoñer en internet, porque son fundamentais moitas veces para saber cal é a historia dos topónimos. O primeiro é o Codorga, que non sei moi ben esa captura de pantalla, pero é unha recopilación moi importante das fontes latinas escritas en Galicia desde o século VI, porque está incluído Parque del Suevo, pero sobre todo desde o século VIII ata finais do século XV. Engloba logo moitos dos documentos latinos que foron producidos en Galicia. Despois está o Temilga, que é tamén a produción de documentación, pero feita en galego. Podedes acceder a ela por varias vías. Aquí a que vos puxen foi a través da Universidade de Vigo, porque na Universidade de Vigo é onde está diseñado o RILGA, que é Recursos Informatizados da Lingua Galega. Hai acceso ao Corpus Elmírez ou Temilga da Galicia medieval. Como habemos de facer referencia a isto en distintas ocasións, a información que nos proporciona estes corpus. O punto de partida da toponimia oficial, como vos sabedes todos, é a toponimia de Galicia, que se pode consultar na página web da Xunta de Galicia correspondentemente. E despois está o buscador avanzado do que vos anticipei, aquel mapa, e que podedes tamén consultar aquí. Neste buscador, que é o resultado máis palpable ou que a xente pode ter acceso máis claramente do proxecto Toponimia da Galicia, o que xa se fixo aquí referencia varias veces, que está agora paralizado, foron incluídos os topónimos que se fixeron durante estes anos co traballo de campo e as persoas que estaban traballando aí. Nese momento están colgados aí uns 400.000 topónimos, que é bastante máis que os 41.000 dos que consta a toponimia oficial, é dicir, os macrotopónimos ou nomes de lugar habitados. Tendes que ter conta, cando consultedes esta ferramenta, que ainda que é moi útil, evidentemente, só está incluído o que está incluído. É dicir, que faltan aínda moitos concellos por incluir. Decía Xosé Lois antes que se calculaban uns 3 millóns de topónimos, agora hai uns 400.000. Entonces, a información que temos non vai ser absolutamente homoxénea, pero aínda así é unha ferramenta absolutamente útil para todo tipo de estudo lingüístico que se queira facer. Ben, e despois poñovos aquí abaixo a información sobre a Asociación Galega Onomástica, onde podedes descargar algúns artigos fundamentais sobre a toponimia e tamén unha guía bibliográfica sobre os estudos fundamentais para o estudo da onomástica. E de paso, se queredes facer os socios, tamén podedes. Ben, antes de entrar propiamente en materia, hai que ter en conta un par de cousas que son moi importantes cando se empeza a tratar a toponimia e que xa fixo alusión de maneira indirecta a Gonzalo antes, que é a variación. A variación lingüística no caso da toponimia é diferente que no caso do léxico común, porque na toponimia podemos ver moitas evolucións diverxentes que sobreviven na toponimia, mentres que no léxico, na lingua común, existe unha forza de analoxía que fai que moitas evolucións desaparezan. De maneira que en moitas cousas os topónimos
son mostras de, ao mellor, tendencias lingüísticas que non acabaron de callar ou diferentes formas que, ao non haber a presión da lingua falada, pois evolucionaron de maneira distinta. Isto dase sobre todo, claro, naquelas formas toponímicas que son opacas, que non son transparentes, porque as que son transparentes, o que o exemplo de Carballo que dicía antes Gonzalo, pois sí que sofren esa presión da lingua común. Podemos exemplificar con algúns dos moitos topónimos antropotoponímicos que proceden de nomes xermánicos. Por exemplo, Recesindus, do antigo nome xermánico Requesindus, que ten dúas raíces, como despois veremos que teñen a maior parte dos nomes xermánicos, hai, pois, como mínimo 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 resultados diferentes. Desisenando hai como mínimo pois 5 ou 6. Neses dos casos podemos ver pois distintas evolucións da vogal tónica, porque son casi todos requesende, pero hai algúns requesinde. Hai asimilacións de sibilantes, casi todos acaban en sende ou sinde, pero hai un que é rececendes. Hai palatalizacións en rexosende ou raxasendes. Aquí tamén pode haber influencias da etimoloxía popular, porque a etimoloxía popular influe moito máis na toponimia que no léxico común, como antes tamén se puso de relevo en varios casos. A etimoloxía popular é posiblemente tamén o que deu lugar a ricosende. Hai casos de rotacismo en Cernande, por exemplo, ou en Cernán, ou de diferentes vacilacións do vocalismo áctono, en Senande, Sinande, Sonante. Tamén hai exemplos con diferentes evolucións consonánticas. De Guntino, por exemplo, aparecen Gundín, Guntín e Cuntín. Ben, outro caso de variación móstranolo a distribución dos topónimos xermánicos rematados en monde ou en munde, que é un segundo elemento moi común nos topónimos xermánicos. Aquí tendes o mapa feito con estas tres posibilidades que presenta esta evolución. Como vedes, non podemos ver aquí unha distribución dialectal clara, como que é o que pasa cos fenómenos dialectais. Non hai unha isoglosa que digamos de aquí para un lado pasa isto e aquí para outro pasa outro, senón que o que vemos é que casi todos son en monde e hai algúns que non inflexionou a vogal tónica e quedou o U tónico, pero eses están distribuídos por distintos lugares da xeografía galega. Por tanto, este é un exemplo de que a variación non é de tipo dialectal, senón que é dependendo da evolución dese topónimo en concreto. Casi todos eles acaban en E, como ves, como é normal, nunha vogal átono final, en galego non temos is, pero hai tres topónimos en que sí hai final. Un é Taramundi, outro é Trasmundi e outro é... Amandi. No, Mundi. Extramundi. Extramunde, que a Xunta de Galicia Extramunde. Bueno, este é o caso de Extramundi. Bueno, Trasmundi tamén se chega como interpretación de etimoloxía popular, non? Pero o caso de Extramundi é aínda pois moito máis rechamante, porque a tradición gráfica foi describilo con xe, sempre, seguramente, bueno, máis de un dos que está aquí o terá visto, está cerca de Padrón, escríbese Extramundi, non? A interpretación popular, bueno, popular pseudopopular ou pseudoerudita, é que significa fora do mundo. Vou vos ler literalmente unhas palabras que lle dedicou Moralejo, porque ten moita gracia, fala sobre como funcionan os casos en latín. La palabra misma lo dice, extramundi, extra mundi, fuera del mundo, puritito y mero latín.
latín, y pelillos a la mar con minucias de que extra se acompaña de caso genitivo, no del exigible acusativo, porque la feliz etimología tamén permite facer ese extra gramatical. Así es, si así os parece, extramundi, fuera del mundo, si no en las evangélicas tinieblas exteriores, si en las célticas brumas con su difumino de los rigores de gabinete. Es decir, extramundi nunca podía ser unha forma latina, porque a preposición extra de rexe acusativo e non xenitivo. Pero, así, si non é vero, é ben trovato. E, por tanto, por iso se perpetuou a grafía con xe por influencia eclesiástica, seguramente. Agora, a Comisión de Toponimia determinou con S, pero ainda hai cartéis como en moitos sitios de insumisión ortográfica un pouco absurda que siguen funcionando con xe. Ben, outro exemplo de variación, pero esta sí é a dialectal, é a que reflicte os fenómenos dialectais propios da lingua común. Este mapa está confeccionado con topónimos que acaban en "iz" e que acaban en "is". Os topónimos que acaban en "iz" son case todos procedentes do xenitivo de nomes xermánicos que teñen como segundo elemento ricus. Entón, de ricus pasamos ao xenitivo riz. E os topónimos en ris, aquí non seleccionei todos, porque hai moitos topónimos en is que non teñen esa procedencia e teñen un ese etimolóxico, como os carrís, ou agüís, ou cosas así. Aquí seleccionei só os que teñen esa mesma orixe etimolóxica, non? Dos nomes dos antropónimos xermánicos. Pois ben, aquí estaría pois Allariz, Anxeriz, Valdriz, Brandariz, Esmoriz, Gomariz, etc. E os correspondentes formas con S, Aldariz, Andariz, Andriz, bueno, etc. Pois ben, o que vemos aquí é, por un lado, os topónimos que acaban en S reflicten bastante ben a isoglosa do sexo implosivo. Tendes aí marcada con unha raya negra, á esquerda hai sexo implosivo e á dereita non. Pero hai moitas formas por dentro que laranxas, é dicir, que ou se escriben con Z, a pesar de seren formas que, sen dúbida, se pronuncia con S. Entón, non é... Isto hai que ter en conta porque é unha cosa tamén que afecta aos topónimos e non ao léxico común, que é a influencia gráfica que nos casos dos topónimos e tamén dos apelidos adoita ser moi conservadora. Entón, hai topónimos que se seguiron escribindo con Z ininterrumpidamente, aínda que se pronunciasen con S. Entón, ao observar estas formas dialectais, as distribucións dialectais dos topónimos e dos apelidos igualmente, hai que ter en conta ese factor, que non é que sexan cousas extrañas que estén aí polo medio, sino que é unha mostra do conservadurismo gráfico que teñen algunhas formas toponímicas. Posiblemente, canto máis importancia mellor tiveran eses núcleos, pois máis posibilidade habería de que mantivesen as grafías tradicionais. Ben, imos empezar logo, despois de ter en conta este par de prevencións, para falar dos nomes de posesores. Os nomes, chamase os nomes de posesores, unha denominación que creo que foi Pi que acuñou nun estudo pioneiro que fixo no ano 1947. Fan referencia a antigas explotacións agropecuarias que existían na Galicia alto medieval. Esas instalacións, esas granxas, pois eran dun señor, e ali estaban un grupo humano máis ou menos grande. Moitas desas granxas tiñan os nomes dos seus propietarios. A partir de aí, pois moitas deles convertéronse despois en vilas máis grandes ou núcleos de poboación máis grandes, e foron os que deron orixe aos que os chamamos nomes de posesores. Independentemente da orixe etimolóxica que teña o nome, se esa xermánica, latina, prerromana ou árabe, os topónimos, ao facérense este
forma de sistema de denominación adaptaron a morfoloxía latina, pero de maneira distinta segundo a cronoloxía. É dicir, que segundo a morfoloxía das formas podemos saber, podemos ter unha indicación da antigüidade dos topónimos. Este é o artigo que vos facía referencia antes. Os nomes de posesores latino-cristianos na toponimia asturo-galego-portuguesa. Pil seguiu escribindo artigos sobre toponimia durante toda a súa vida, pero non fixo unha obra onde xuntase todos os seus traballos. Iso fai que hoxe en día se xa de consulta bastante complicada, pero este, digamos que é un dos primeiros que publicou, pero onde reúne a máis cantidade de topónimos e ademais fai indicacións sobre as características morfolóxicas, sobre históricas e tal. É dicir, de salientar eu recomendaría vos este. Ben, o sistema máis antigo de sufijación é o de formación destes nomes de posesores é mediante o sufixo ana, que en galego pode dar an ou a, dependendo da zona dialectal. Por exemplo, do nome Laurentius, a través dun sintagma que se chama dun sintagma composto con vila, ínsula ou terra, pois formase un adxetivo laurentiana. E de Laurentiana ven Lourenzá, de Sabinius, masculino fundo sabiniano ou sabiñao, de Arquelius, Arcillá, etc. É dicir, que estes topónimos son, dentro dos nomes de posesores, os máis antigos. O problema é que hai confluencia fonética, unha palabra que acaba en an pode vir de ana ou pode vir de ani, que é o xenitivo de anus, ou de ane, que era outro xenitivo xermánico. Por exemplo, Tauriñán, o topónimo Tauriñán pode vir, ao estar na zona occidental de Galicia, pode vir tanto de Tauriniani, que sería o xenitivo de Taurinianus, ou de Tauriniana. Pois ben, aquí é onde é un dos casos en que a documentación medieval nos pode ser moi útil, porque aparece no ano 942 a ínsula tauriniana, e Touriñá, con dous as, no tombo de todos os outros no século XIV. É dicir, estas documentacións medievais o que nos están indicando é a antigüidade do topónimo, que non é un topónimo formado con xenitivo, senón que é destes máis antigos formados con ana. A mesma orixe terán Touriñao de abaixo e Touriñao de arriba, só que concordando en masculino. Ben, pero o máis frecuente de todos eles é o xenitivo da segunda declinación latina. Este é o que deu lugar a maior cantidade de topónimos de posesores. É dicir, un Vila Flavii era unha vila dun individuo que se chamaba Flavius, e da Vila Chave, Vila Nuna da Vila Nune. O normal é que ese primeiro elemento, vila ou o que fose, desaparecese, pero aínda hai bastantes topónimos que conservan o primeiro dos elementos. Ribarteme de Ripartemis, Outipedre de Saltuspedre, Vigo, Cabo de Caput, Barza de Barcia, Lama, Insua, etc. Esta é unha peculiaridade morfolóxica, a pervivencia do xenitivo, que é inexistente nos nomes comuns, porque, como sabedes, os casos arruináronse, arruinados casos, só quedou na lingua común un caso xeral. Solamente perviviu logo este tipo de xenitivo para a toponimia, e as actuais formas toponímicas dos posesores proceden de aí. Sitúase este tipo de formación toponímica normalmente antes do século VIII, máis ou menos, pero despois de que o xenitivo flexional onomástico se perdese, pois os topónimos pasaron os topónimos antroponímicos pasaron a expresarse de outras maneiras, pois coa preposición de ou a posición. Aí está Vila Fernando ou Casaldomiro. É dicir, aqueles topónimos que non procedan dun caso xenitivo seguramente serán bastante máis recentes.
Hai bastantes deles nos que aparece o uso de don como forma de tratamento. En algúns casos este don ven de forma sensitiva, don albai, pero aparece de tal maneira que é difícil en algúns casos ver que existe esa forma de tratamento. Por exemplo, dun pin, sabemos polas documentacións medievais que ven dun domnus pini, done pedre ven dun petrus, diomondi sabemos, gracias á documentación medieval, que ven dun domni gemondi, don piñor de piniolis, etc. Quero dicir, ao mellor, se estamos diante dun nome posesor e non temos claro de onde ven e aparece con don, pois podemos preguntarnos se ese don é unha forma de respeto. Hai noutros lugares donde don, no País Vasco, por exemplo, en Francia, donde don se utilizaba como equivalente a santo, pero aquí en Galicia non hai evidencias de que eso ocurrise así. Posteriores son tamén as formacións de prenome máis patronímicos. Hai moitas formadas con Petrus, por exemplo, Peroxil, que hai testemunho tamén na documentación dun Petrum Gil, Perotato, do que tamén hai documentación, Peronegro, pero, como sabedes, é a forma medieval de Petrus. Pedro, a actual forma Pedro, é unha reconstrucción cultista seguramente, pero a forma máis extendida do nome na Idade Media era Pero. Poderíase pensar que estes peros ao mellor son de pero feminino a pera, do froito, pero Gonzalo Navaza, na súa fitotoponimia, infórmanos de que as formas simples, pero pera con valor fitotoponímico, son infrecuentes. Entón, a maior parte dos que encontramos con pero proceden dun nome persoal. E algúns deles están bastante disfrazados, non? Como este Preanes, que ven de Peroanes, ou Porpalia, que ven de Peropalio. Cando se perde a conciencia de que eso era un nome persoal, evoluciona de acordo coas formas normais de evolucionar da lingua. Por xesta, Peropaso, Peropazo, Pais, etc. Outros nomes utilizados son, a partir de Pelarius, hai Paio, que tamén podemos ver que son nomes seguramente medievais, porque o nome Paio deixou de utilizarse en Galicia seguramente a partir do século XVI ou así. Quizáis por esa extensión analóxica que fixo que Paio fose equivalente a cristián, que sesa como os en día os xitanos lle chaman aos que non son xitanos, que lle chaman paios, pois seguramente ben por isto, porque Paio era un nome tan frecuente na Idade Media que era casi sinónimo de cristiano. Pois, polo que fose, ese nome deixou de usarse. Por tanto, os vestixios toponímicos que temos hoxe del, podemos situálo seguramente contra finais da Idade Media. E, de feito, de moitos deles hai restos na documentación, como o pai da cana. Pero eses pais non son o masculino de nais, senón que sempre é a forma apocopada do nome Paio, como en Paio Saco, que ali, por exemplo, sei que pronuncian máis ben Paisaco. E outros casos son Agorexil, Xan Xordo, Xan Amigo, que siguen funcionando como topónimos. Despois están os patronímicos, que poden aparecer con Vila, Vila Estevez, Vila Fernández, etc. E algúns patronímicos que se empezaron a formar en plural, como un plural colectivo. De aí, teñamos os dices, que é o plural de diz, unha variación de díaz ou díez, os martices, que é o plural de martiz, que é unha forma alternante con martins, os mariños, que é transparente, a buins, que seguramente será o plural de buin. Ben,
Despois de falar de cale os principais movimentos procedimentos morfolóxicos para a formación dos topónimos de posesores, voume deter brevemente nos principais elementos etimolóxicos. Fundamentalmente son dous, o elemento etimolóxico latino e o elemento etimolóxico xermánico. O latino está formado sobre os nomes que había na Idade Media, os nomes persoais que había na Idade Media. Son, en certa maneira, os nomes persoais da Idade Media son os continuadores dos nomes clásicos de onomástica romana. Aquí tedes algúns casos destes. Sever ven de Severus, Ourol ven de Aureoli, Pol, Vilapol ven de Pauli. E digo son, en algúns casos, porque houve unha renovación moi grande dos nomes de persoa despois, cando empezaron a aparecer despois da época romana, en realidad, na época cristiana. Esa renovación dos elementos onomásticos consistiu en gran medida na cristianización. E a cristianización influiu de varias maneiras no caudal onomástico. Por un lado, creáronse novos nomes a partir do fondo latino. Algúns deses nomes novos eran o que se chamou nomina humilitatis, que eran nomes de humildade, poñer nomes que foran humillantes para demostrar o ínfimo que éramos ante o poder enorme de Deus. Algún é Armental, de Armentarius, diz que o apelido Aznar hai varias hipótesis etimolóxicas, a máis plausible supone que será a que o fai descender do vasco, pero unha hipótese que ven un nome humilitatis que era Asinarius, derivado de asno, non? Estaba por confirmar iso. Outro das innovacións onomásticas que houve nese momento foi, non é que se creasen nomes novos, pero os nomes dos apóstolos, que os apóstolos eran palestinos e terían os seus nomes palestinos, pero moitos deles foron latinizados. Ti és Pedro e sobre esta pedra construirei a miña igrexa. Entonces, estes nomes tiveron unha extraordinaria difusión. E así moitas formas relacionadas con dogmas ou con santos ou con virtudes ou cousas que a Igrexa quixese promover. Algo que a Igrexa tamén fixo despois, cando se renovou o caudal onomástico a partir do século XVI, os antigos nomes medievais foron preteridos ante as novas devocións, as virses e tal, que se difundiron no século XVI ou XVII. Pero eso xa nos queda longe, estamos aínda na Alta Idade Media. Así foi como os nomes hebreos se difundiron extraordinariamente entre nós, por medio dos nomes dos santos, o propio nome de María, que foi o top 10 dos nomes persoais desde o século X, era desta orixe, e no equivalente masculino era Xoán, sen dúbida. Xoán era o nome máis común estaba no grupo dos nomes máis comuns tamén, de maneira casi ininterrumpida desde a Alta Idade Media. E deste nome, evidentemente, ao ser un nome moi común, pois había tamén os nomes moi comuns na Idade Media originaron, por un lado, moitos patronímicos, patronímicos frecuentes, e por outro lado tamén topónimos. De Ioannes temos Vilaxoán, Vilaxoanes, Vilaxoane, Vilaxoane e outros. E despois, o último dos grandes grupos sería o grupo dos nomes gregos que tamén se difundiron por medio da tradición cristiana. O caso de moitos nomes que empezaban por Eugenius, Eusebio e tal, o Xen, o Sebe, etc. Elfe, aquí temos un destes casos con artigo deglutinado dos que falaba antes Gonzalo. Neste caso o A interpretouse como un artigo, aínda que forma parte etimolóxica do nome, pero aínda que forme parte etimolóxica do nome, se hoxe se considera como un artigo, non ten sentido volverlo a pegar o nome. Quero dicir,
si as persoas que son deste sitio din estiven onte no Elfe, eso significa, eso demostra que o on é artigo hoxe, independentemente de cal fora a súa orixe etimolóxica. Entón, intentar, como algúns pretenden, facer unha interpretación etimolóxica destas formas non ten sentido. O grove pode que fose unha forma soldada, que era un pobo, o grovi, pero hoxe a xente está no grove ou ben do grove. Entonces, neses casos, o criterio da Comisión de Toponimia foi a seguir a pronuncia común e, por tanto, manter esas formas como separadas. Ben, e aquí outros casos. Pasamos logo ao elemento etimolóxico xermánico, que foi o componente dos nomes persoais máis importante na Idade Media, sobre todo na Alta Idade Media. Agora, hai que ter en conta unha cousa importante que Kremer sempre está en riba tamén. Kremer, como vedes, é un dos autores do Hispano-Gotische Namenbuch que vos poño aquí como referencia imprescindible. Fixo con seu mestre, Joseph Peel, e sigue sendo unha obra fundamental para a consulta dos nomes e topónimos de orixe xermánica. A xente, cando eu nos meus cursos falo deste libro, pois xa nada máis ver o título xa pensa que nunca o van consultar porque está en alemán. Pero trouxen aquí un exemplo de unha das voces para que vexades que incluso sin saber alemán se pode consultar o nome, porque os nomes xermánicos están formados por dúas raíces e eles o que fixeron foi organizar os nomes mediante as raíces. Entonces, primeiro hai unha primeira raíz e despois hai os sufixos ou, bueno, isto é unha forma monotemática que é máis extraña, normalmente son formas bitemáticas. Pero é moi fácil logo localizar as formas porque se trata dunha organización moi simple. Entonces é inexcusable a utilización desa fonte que requeriría unha actualización, pero aínda segue sendo a referencia imprescindible. Este libro foi publicado no 1976, por iso a toponimia galega está na súa maior parte tomada aos nomenclatores da época e por esa razón veredes que está en gran parte castelanizada. Tenes que ter esa prevención, pero fora diso aquí infórmanos das documentacións dos nomes en todo o norte da Península Ibérica e dos topónimos a que eses nomes deron lugar. Ainda que toma todo o norte da Península Ibérica, o lugar máis poboado que tiña máis cantidad de topónimos era Galicia, bueno, a Galaequia, non? A zona de Galicia, parte de Asturias, bueno, esa zona. Por tanto, aquí a maior parte dos topónimos que se dedican son galegos. Por tanto, xa digo, cando abordedes a antroponimia xermánica, esta é a referencia inexcusable que usar. Esta era a estrutura normal dos nomes xermánicos, eran nomes bitemáticos. Dicíamos antes que unha das cousas que sempre nos di Kremer é que deixemos moi claro que nomes xermánicos non quere dicir nomes étnicos. É dicir, os nomes xermánicos non significa que houbera unha poboación xermánica que viñera aquí cando as invasións e que substituíra as poboacións indígenas. Como dixo antes Gonzalo, non houbo sustitucións de poboacións. Aquí o que chegarían serían unhas elites moi minoritarias cuantitativamente e que simplemente iban cambiando o poder de unhas mans a outras, pero a poboación sigue sendo a mesma. O que ocorreu foi que a poboación, que naquele momento era hispano-romana, empezou a adoptar os nomes xermánicos, pois posiblemente pensase que quizáis por considerar que os nomes xermánicos era
unha especie de identidade, non sei se é racional, porque nacional é un anacronismo nesta época, pero sí en algo que os unificaba con respecto ao invasor árabe que tiña a metade da península no seu poder. Entón, é posible que ese elemento de unidade funcionase aí, pero o que é sorprendente é que esa modonomástica foi adoptada dunha maneira absolutamente esmagadora, desde logo polos habitantes da antiga Galicia. Outra cosa que hai que ter en conta tamén é que estes nomes bitemáticos están formados por elementos onomásticos que moitos deles xa no propio gótico deixaron de ter significación. Alguns sí, outros non. Pero a maneira de formar os nomes era, para os que os traían, era utilizar eses elementos onomásticos e combinalos, sen ter en conta, combinalos non de maneira absolutamente aleatoria, pero sí, sen ter en conta o seu significado. Quero dicir, cando besades nos libros de nomes que Fernando ven de Frede, que significa paz, e Nandus, que significa usado, sempre tenden a facer unha interpretación. Entón, claro, este é un exemplo moi transparente de que como paz é usado. Usado na paz, pacífico na guerra, é dicir, non ten sentido, e non ten sentido porque non se lle debe buscar un sentido. Simplemente se trataba de que collían dous elementos, untábanos porque lles parecían eufónicos ou polo que fose, e xa está. Este sistema de composición dos nomes germánicos a eles dábales unhas posibilidades moi grandes de combinación, de tal maneira que se miramos os documentos máis antigos, o século IX e o século X, vemos que as persoas tiñan casi todos nomes germánicos, daquela os nomes latinos eran minoría, e casi ningún se repetía. Despois empezaron a poñerse os nomes de moda, empezaron a repetirse e foi cando houve que habilitar un sobrenome ou un apelido para que non houvese distincións. E deses nomes, para que non houvese confusións, e deses nomes que eran os máis frecuentes e de onde proceden os nomes de posesores máis frecuentes que hai hoxe. Ben, algúns casos de exemplos, como segundo elemento ricus, que era un dos máis frecuentes, o caso será rigo, que aparecen algúns como Casaldríos, e sinitivo riqui, dá os que vimos antes en riz ou en riz. Aquí, neste caso, incluín que aparecen así no Hispano-Utixe Namenbug, que aparece Villoriz, que é este Viloriz, en realidade, Gundride, Villa Gondrida, Rodride e Tudride. Non sei se tendes visto algunha destas, afortunadamente, despois de que está o nomenclator publicado, pois xa estes casos apenas se ven. Pero houve, na época da castellanización ou de formación, simplemente asimiláronse as formas en ir, supoño porque se parecían a Madrid e quedaban moito máis fino, pero aínda de vez en cando se ve algúns destes. Entonces, se vedes algún destes escritos, e ademais en topónimos que ao mellor non estean no nomenclator, sospita de que haxa un Z detrás. Ás veces as castellanizacións, as deformacións, mellor dito, toponímicas son do máis caprichoso e arbitrario. Eu acórdome Antón Palacio comentando aquela anécdota de Mondariz, que houve unha época que en Mondariz querían dicir, na época do balneario, pareceme que era, querían poñer de Mondariz, pois porque lles parecería máis fino. E entón hai un refrán por ali que decía: Mondariz será Mondariz cuando la nariz sea nariz. E con razón, efectivamente. Bueno, hoxe Mondariz sigue sendo Mondariz. Ben, tendes aquí algún caso, puxen este Arius aquí para que vexades o caso de Arius, que é un destes temas germánicos que significaba exército, que confluiu co latín Arius. Puxen aquí para que vexades un exemplo de como evolucionan de maneira diferente os elementos toponímicos cos elementos léxicos. Arius en galego da eiro,
e así pois en Valteiro e en Guilleiro, pero o xenitivo ari evoluciona a ar, e así algar, aldar, astrar, etc. Ben, outras posibilidades de formación son os nomes monotemáticos que teñen un nominativo en a, eran masculinos estes nominativos, o xenitivo en anis, ou nomes monotemáticos co sufixo en ila, Sandila, Sandilanis, Gaudila, Gaudilanis. Quería poñer un exemplo sobre un caso conflictivo que se deu que se lle formulou a Comisión de Toponimia, que era unha serie de casos semellantes ou paralelos aos de Guimarães. Os nomes Guimarães, Guimeráns, Guimarás, etc., proceden dun antigo nome xermánico que é Vimara. Este vao xermánico evolucionou a Gue en todos os topónimos galegos. Pero había unha serie moi semellante a eles que eran Ximarás, Ximerás, Xemerás, Xumarás, etc. É dicir, era o mesmo, só que con xe. Entón, dado que a forma etimolóxica tiña un vao, non era justificable que dera xe, o normal era que dera gue. Entonces, houbo quen pensou que, concretamente, pensouse que isto podía ser un caso de geada ultracorrixida. É dicir, de Guimarás pronúnciase Gimarás, Gimarás aparece así nos nomenclátores, e entonces pensase que ese Gimarás en realidade corresponde a un Ximarás. Non sei se me seguides. Como en Arteijo, que se escribía Arteijo con J, era Arteixo, pois logo Gimarás teria que ser Ximarás, non? É dicir, que se trataría dun caso de geada ultracorrixida. Realmente iso ten pasado. Por exemplo, no caso do topónimo Reguengo, pois houve tamén unha proposta, non por parte da Comisión de Toponimia, pero si por parte, ao mellor, dos oficializadores espontáneos que había antes, que estaba Regenjo escrito con iote incluso nos nomenclátores antigos, e entón se Regenjo, pois en galego era Xenxo. Regenjo non era Rexenxo, senón Reguengo, que ven do latín regalengo, terreo propiedade do rei. E de feito, hai zona de non geada, dice Reguengo, en zona de geada, dice Regenjo con geada. Por tanto, todos esos casos que estaban escritos con G, Regenjo, nos nomenclátoros castelanizados, foron oficializados da mesma maneira, como Reguengo. Pois, tendo en conta estes precedentes e outros, por exemplo, hai un Gagán, hai dous Gagáns, un Gagán, que os dous aparecen como Jaján, nos nomenclátores vellos. Hai un que é de aquí cerca, non? Aí en Doma... En riba de Doma. Por riba de Marín. Ben, por riba de Marín. E hai outro que está no interior, en zona de geada. Entón, pensouse que podían ter a mesma orixe etimolóxica e que nos dous casos foran, en realidade, Gagán e non Xaxán. Pero neste caso, a documentación medieval o que nos confirma é que son dous casos distintos. Un sí que é Xaxán e outro é Gagán, porque así o di a documentación medieval, o de Marín. O de Marín, a documentación non é tan clara. En cambio, do de Lalín sí que é Xaxán. Sí, o de Lalín é Xaxán, pero aparece con G, non? Aparece un gagano que non se sabe se é ou non é. En todo caso foi oficializado con G, ese. Non, que non é núcleo, non é núcleo vital. Non é núcleo. É un mono. Ben, neses casos pode ser dúas orixes diferentes ou non. Un dos membros da Comisión de Toponimia, Alixo Rivas, pois é moi partidario de que todas esas formas son hipercorreccións. Entonces, por exemplo, decía tamén que Comoxo, que é un pequeno núcleo en Boiro, podría ser Comogo. Nese caso, sí que a documentación medieval nos di clarísimamente que é Comoxo, porque aparte de que cesa xeral a pronuncia dos veciños,
aparece así moitísimas veces, o conxo tamén, non? Conxo, ele dicía, se sería un congo, un de coengo, pero a documentación medieval aparece con iota sistemáticamente, por tanto aí hai unha fricativa sen dúbida. Pois ben, pensouse que este guimar e ximar pois podería pasarle o mesmo. Acabo de comentar que a documentación medieval en Comonxo, en Conxo é definitiva, pero no caso de guimar e ximar nos seus medievais que aparecen moitas veces non nos valen para afirmar isto, porque na Idade Media pode aparecer con un ou sen U, e pode decir tanto un como outro. Por exemplo, guisar, o verbo guisar pode aparecer con un ou sen U, o gay nada máis, nos dous casos de ser guisar. Entonces, neste caso, aquí non nos vale porque vemos que ás veces aparece con U e outras veces aparecen sin U. Ningún dos dous casos son definitorios ou son probas de que se guimarás ou de que se ximarás. Ben, se establecemos un mapa onde vexamos onde están situados eses topónimos, vemos que as formas con guimarás, con guim, vale, claramente con guim, están situados ao sur desta raya imaginaria e ao norte están concentradas as formas con xe. Algúnas delas, aquí está trazada a isoglosa da geada e como vedes, algúnas delas están fora da fronteira da geada, o cal podería indicar que se están fora da fronteira da geada non pode ser unha hipercorrección da geada, porque se aí non hai geada non pode ser unha forma hipercorrexida. Agora ben, a fronteira da geada está aí agora, non quere decir que estivera aí sempre. Hai quen pensa que a geada era xeral en toda Galicia, que é de épocas prerromanas, en fin, que era moito máis extensa. Efectivamente, esta isoglosa pois pode que recuase. De feito, sabemos que hoxe en día a geada está recuando. Esta isoglosa que aparece no Atlas Lingüístico de Galicia, pero que se trazou hai 25 anos, pero se se volvese a facer hoxe unha prospección dese tipo, seguramente teríamos que recuar a isoglosa bastante máis ao occidente. Entón, iso pois non é, desde logo, tampouco argumento definitivo, porque non sabemos onde pasaba a fronteira gajeada antes. Pero despois tamén hai un argumento en contra da hipercaracterización, de considerar estes topónimos como hipercaracterizados, que son topónimos hipercaracterizados, o sea, se interpretou mal a geada aí. Pero por que non se interpretou mal a geada noutros topónimos escuros que hai neses mesmos concellos, o que non ten ninguén? Eu que sei, por exemplo, no concello de Xermade está Xemaré, pero no concello de Xermade tamén está Gandia, Garona, Goía, Pigaroa ou San Ramón, formas igualmente opacas. En Cospeito está Xumarás e Ximarei, pero tamén está Gavín, Goelas, Gornai, Guisande, Goá, Algara, Buldeiro. Por que en todas estas formas que teñen G non se interpretou, non se ultracorrixiu este topónimo? Son todos eles opacos, e si non se ultracorrixiu estes topónimos todos e si este. Entón, quizáis, en vez de pensar nesta posibilidade da ultracorrección da geada, o que se pode pensar é buscar outra alternativa etimolóxica para como étimo destas formas en ximar. A forma guimara con W, donde proceden todos eses outros guimareis, é unha forma anómala no propio sistema xermánico, por varias razóns. Pero, en todo caso, sí que existen outras posibles raíces, como Guilimarus, por exemplo, que deu lugar a Ximonde, ou Benemarus, que deu lugar ao portugués Xemonde, ou algunha outra que podería justificar estas formas. Esta
Estas raíces que acabo de citar, algunhas están documentadas aquí en Galicia, algunha outra non, pero sí existen en topónimos xermánicos. É dicir, quizáis habería que buscar por unha razón etimolóxica que explique que por que sufriron esa hipercorrección topónimos que están en distintas áreas que non están comentados entre sí. Casi se podería trazar unha área dialectal onde están agrupados, que son, como vedes, un pouco máis alá da área mindoniense, e que explicarían que existiran estas formas ximarás, xumarás ou xemerás ao lado das guimarás, que son máis extendidas. En todo caso, o criterio da Comisión de Toponimia aquí foi de prudencia e de, se se dicía ximarás, non ultracorresiron en guimarás. Ainda que hai algún caso que sí respondía a unha hipercorrección, algún guimarás que aparecía no nomenclátor que sí eran realmente guimarás. Pero nestes outros casos o que fixeron foi facer de caso o que decían os informantes, e se decían xumarás independentemente de que se fora hipercorresido ou tal, manter a forma con xe. Se acaba demostrando que pode ter unha interpretación diferente desde o punto de vista etimolóxico, pois entón está claro que ese foi o criterio máis prudente a hora de non cambiar os topónimos por unha suposta forma etimolóxica. Ben, farei unha pequena alusión á onomástica feminina, porque todos os nomes que acabo de poñer ata este momento foron nomes de home, non sei se vos fixastes, pero foron nomes de home. Pil comentaba que a él decía que había non poucos nomes de muller, o que non lle extrañaba dada a situación xurídica da muller na Idade Media. Agora ben, o papel xurídico da muller na Idade Media aparecenos diferente segundo as fontes que utilicemos. Se vamos a mirar o foro real ou os foros municipais, vemos que o papel da muller está normalmente supeditado, moi supeditado ao do home. Necesita a súa autorización para moitas cousas. O que máis explicita ademais son aqueles delitos, a muller aparece sobre todo naqueles delitos que se refiren a moral sexual. A infidelidade era moi castigada para a muller, o home non, pero a muller sí, e iso tiña a súa razón de ser en que a muller tiña que ser a propagadora da estirpe do home. Se era infiel, non se aseguraba que quen nacera de aí fose da estirpe do home. Entón, estes eran os tipos de preceptos jurídicos que máis se explicitan nos grandes repertorios legislativos. Pero as ordenanzas municipais ensínanos un panorama bastante diferente, porque a muller nesa época, segundo se ven na documentación máis de a pé, tiña un protagonismo bastante activo. Segundo os repertorios máis importantes, as únicas mulleres que tiñan potestade de actuación eran realmente as viúvas ou as monxas, porque as viúvas xa non dependían de ningún home e as monxas, pois, evidentemente tampouco. Pero nas ordenanzas municipais e nos documentos vemos que non son elas teñen posibilidade de actuación en actividades económicas. E de feito, se vamos a mirar os documentos notariais, o que nos importa aquí que a transmisión patrimonial, a transmisión dos bens era, tanto podía ser por vía da muller como por vía do home. E de feito, na documentación aparece explicitado moitas veces muller de veciño, fillo ou filla de veciño, parente ou parente. Ademais, explicitan, casi como facemos agora, tan políticamente correctos, damos a vos, Mor Fernández, e a un vosso fillo ou filla. Claro, eles non o facían por corrección política, senón que o facían para deixar claro que a filla non estaba excluída diso, que se o fillo que houberan de ter, ou a descendencia que houberan de ter, era unha muller, esa muller tamén tería dereito a herdar os seus bens. Ademais, a muller, a
aparecía non só como suxeito das actuacións, senón que aparecía sempre indicada ao lado da súa parella. Falamos a vos, Fernán Ares, e a vosa muller, Constanza Rodríguez, ou un fillo ou filla que ambos as xades de consumo, etc. Entonces, realmente, as mulleres podían posuir terreos e podían tamén deixalos en herdanza. Pero, de todas maneiras, hoxe temos un problema de tipo morfolóxico, que é que os xenitivos nomes femininos en A son en E e confluen cos que descenden dun I átono latino. Entón, non podemos saber, en moitos casos, se os nomes de posesores que nós temos proceden dun home ou dunha muller, a non ser que sexan nomes exclusivos de muller. É dicir, de Fredenandus ou Fredenande, un Freande, non podemos saber se ven dunha muller ou dun home, pero hai algúns nomes de muller que son exclusivos, que non teñen outra posibilidade. Entonces, de Sindiberga era un nome de muller, entonces o Sindiberga portugués hoxe ten que ser un nome de muller. Examinadas esas raíces que son exclusivas dos nomes femininos, realmente hai poucos, non hai moitos nomes. A maior parte dos nomes femininos non deixaron descendentes. Guxeva de Gudixeva, Esmidroi, de Hermedrudia, Xilvir, Dona Elvira, de Elvira, Agudiña, Sindiña, son poucas realmente. A maior parte deles son do tema en Ildi, que fixamos tamén que é unha evolución particular da toponimia, que Ildi de a Elle, a Illi ás veces tamén, pero sobre todo a Elle. Este era o segundo tema exclusivo feminino dos nomes xermánicos. Existe tamén Ildu, pero Ildu, segundo Pil, foi creado por analoxía con os nomes femininos. É dicir, que a maior parte dos topónimos que os acaban en elle proceden con bastante probabilidade de nomes femininos. Hai algúns latinos, trouxen este aquí porque realmente é moi pouco transparente, dificilmente se ve que Orbellido sexa de Auro Belito. Auro Belido, Ouro Belido, era un deses nomes latinos de significado transparente, daquela, claro, que se puseron na Idade Media e que se aplicaban ás mulleres. Hai varios deses, Madre Doce, por exemplo, Mumadona, nomes todos que facían referencia ás cualidades femininas. Pois Ouro Belido deu lugar a Orbelido. É un pouco raro esta palatal que hai aquí, pero está documentado así na documentación medieval. E a Madroa, pois de latín matrono. Despois hai moi poucos prerromanos. Os nomes prerromanos, así como na oronimia hai moitos, e na hidronimia tamén, como nomes de posesores hai moi poucos. Temos este caso de Viladónega, que foi interpretado, en realidade, foi interpretado por Menéndez Pidal, vai che boa, dicir, hai moito tempo, como de Domínica, procedente de Domínica. Así de Domínica, Dómnica e Dónega. E así parece que hai efectivamente algúns topónimos casteláns que se demostra esa evolución na documentación histórica. Pero nós, na nosa documentación altomedieval, temos un nome Ónega, que é moi frecuente como nome feminino, que foi interpretado como o feminino de Éneco, do nome vasco Éneco. Os nomes vascos tiveron bastante difusión na nosa alta Idade Media. E que aparece desa maneira, prácticamente Ónega, con bastante profusión ao longo de toda a nosa documentación medieval. E despois, cando aparece na composición da toponimia, pois aparece tamén esa ónega. É dicir, nós non temos rastros na nosa documentación de que estes ónegas veñan dun dominica. E tendo... E o plural? Sasdónegas. Pois a mellor pode ser por analoxía con sasdónega, sasdónegas. Neste caso podería ser de donas, de monxas, non? Neste caso. Salas domínicas. Sí, como adxetivo, dis.
Neste caso de plural podería ser, pero noutros casos é máis raro, sobre todo tendo en conta iso, non? Que temos ese nome que é moi frecuente en toda a nosa Idade Media. Entonces, por iso incluín aquí dentro dos nomes prerromanos. Aínda que Menéndez Pidal inclúa sen dúbida este Ónega ou Dónega de Dominica, quizás teñamos que pensar que polo menos en algúns casos veñan do nome de muller Ónega, que era tan frecuente na nosa Idade Media. Ben, por último vou facer solo alusión aos gentilicios, que son unha parte especial dentro da toponimia porque aluden aos poboadores, participan en toponimia porque proceden dun topónimo, pero participan tamén do léxico común porque moitas veces sofren os mesmos procesos de sufisación que as palabras normais. Bueno, normais tamén son os topónimos das palabras da lingua común. E hai un par de sufixos que son específicos dos gentilicios, que é ense, que dá ese normalmente, anus, que dá an ou ao, dependendo da área dialectal. Algúns deles prerromanos proceden de antigos habitantes antes da chegada dos romanos, como estes celdos bergantinos. De povos germánicos está Godos, está Toro, que ven de Campo Toro, que procede de Campigo Toro, pero hai que ter en conta que a maior parte dos nomes que están formados con Godo e Goda e diminutivos e tal, non son étnicos, senón que igualmente cos nomes germánicos do que estábamos falando antes son simplemente nomes de profesores medievais que se chamaban así, non é que viñeran de fora. Entón hai que ter cuidado cando interpretamos estes nomes e ter en conta que non son sufixos étnicos. No caso de suevos e suegos, son os indicios da poboación do antigo reino suevo, seguramente. Aquí non sei se se ve moi ben, os laranxas son os suevos e os azuis son os célticos. Pero, bueno, a propósito desto, pois tamén quería comentar que a pegada sueva ás veces tamén se lle deu moito máis importancia que ten, porque os suevos deixaron moi poucas pegadas toponímicas e logo léxicas tampouco. Tildi, que seguramente a máis clara sexa precisamente este xentilicio, o de suevos. Como exemplo de xentilicio moi frecuente en Galicia está os francos, que moitas veces tampouco significa, por eso hai que ter precaución cando falamos de xentilicios, porque non sempre teñen o valor étnico. Francos tiña varias significacións na Idade Media. Por un lado, eran os que viñan polo camiño de Santiago, de alén dos Pirineos, pois o Franco de Santiago, a Rúa do Franco de Santiago, pois sei que ven dun tal Bretenaldo Franco que está recollido nos documentos de Santiago do século IX. Pero, eso en parte. Pero francos tamén eran persoas que estaban libres de impostos. Normalmente coincidían as dúas cousas, porque ao longo do Camiño de Santiago os barrios dos francos eran persoas que aos reis interesaba que se aposentaran neses lugares, pois porque eran comerciantes específicos, porque traían novas maneiras, polo que fose, e dabanlle exención de pagar tributos, eles facían os seus barrios, ás veces tiñan regulamentacións jurídicas nas súas propias linguas, e acabaron, desde logo, mimetizándose coa poboación. Pero os topónimos francos, hoxe, poden significar tanto unha cosa como outra. Alguns poden ser de orixe étnica, pero outros poden ser simplemente facer alusión a ese significado xurídico. Francelos parece un obvio derivado de francos, pero Pil pon relación con unha forma franza que significaba algo algo de vexetación. Entón, di que este Francelos pois non necesariamente ten que ver con francos. E Vilafranca, desde logo, sí que, sen dúbida, ten que ver
coa exención de dereitos que as vilas tiñan concedidos. Ben, por último, bueno, aquí tendes outro exemplo de xentilicios que nos falan de repoboacións. Os cumbraos ou cumbráns, dependendo da área de letal, son poboadores que veñen de Coimbra e os toldaos que veñen de Toledo, posiblemente eran mozárabes que viñan dali. E aquí exemplos de migracións internas, non? Meira está aquí e aquí hai unha poboación que se chama Meiraos. Aquí hai mariñaos, aquí tamén, e aquí tamén, pois posiblemente veñan desta zona. Ben, por último, comentar que cando un investiga unha determinada cousa, aparece esa cousa por todos os sitios. Entón, se un investiga toponimia árabe, vai ver topónimos árabes por todos os sitios. Si xermánica, tal. Entón, hai que ter cuidado, porque ás veces non sempre todo é o que parece. Isto quizáis esa unha obviedade de dicilo, que Suso non ten nada que ver co noso hipocorístico de Xesús, entre outras cousas porque o nome de Xesús foi un tabú ata despois do século XVI. Na Idade Media non hai ningún Xesús. Isto foi un nome que impulsou, o nome de Xesús foi un nome que impulsou a Igrexa Católica cando quiso impulsar a devoción á Sagrada Familia. E entonces foi cando se difundiron o nome de Xesús, o de Ana, o de Xoaquín, e non me queda ninguén, non? Na familia esa. E as advocacións marianas. Bueno, as advocacións marianas. Pero digo da Sagrada Familia, en principio non había máis. E entón, a partir do século XVI foi cando se difundiu Xesús, un nome, por certo, que é tabú noutros países cristiáns, así como noutros países cristiáns hai Cristo de nome, e aquí Cristo é un tabú, non se pode poner a ningún nome, pois Xesús funciona igual noutros sitios. Ben, Suso logo é un adxetivo moi frecuente na Idade Media, ou adverbio, que significaba arriba. Entonces, Angueira de Suso quere decir Angueira de arriba, igual todos eses que, como vedes, aparecen na composición. Eu tamén ia falar de Mesón do Vento, que por razóns evidentes non pode ser Bieito, porque na Idade Media a forma máis común era Beito. E de feito, comentas ti en algún sitio, que cando se conserva o N, ese N intervocálico, aparece as formas bainte ou san bainto, pero nunca como vento, que é a forma común en portugués, non? Entonces, en Galicia, aparte da obviedade de que sexa un lugar ventoso, o Mesón do Vento, que eso xa aparece bastante definitorio, pois a inexistencia de vento como nome persoal en Galicia xa é bastante claro. En Soutobieito, pola contra, aquí seguramente non é un nome persoal, senón é o adxetivo bendito, que está concordando con Souto, igual que en Regos Vieitos. É dicir, aquí sería o revés, non? E despois un par de casos que foron, ademais, castelanizados, como Juan Rozo. En Xan Rozo non hai ningún Xan. Aquí, antes vimos algúns casos de Xan, Xan Xordo e tal, pero aquí non hai ningún Xan. Tense dito, tense apuntado unha etimoloxía de generosus, pero é raro, vendo estas grafías medievais con cedilla e con zeta, é raro que se xa de generosus. En todo caso, de Xan non é, porque as formas medievais aparecen, pois, de Xen, Rocio, é unha forma moi documentada na Idade Media, sabe, desde o século XIII, e esas claramente demostran que non. Ainda que a castelanización foi moi temperá, porque no Temil aparece un documento de 1505 que xa aparece Juan Rozo. Pero, en todo caso, non era. Tampouco é Xanceda, tampouco ten nada que ver con nomes persoais, porque Xanceda deriva de Xanzá ou Xenzá, unha planta con propiedades medicinais, ou ben pode ser unha forma diferente de Xanceda, pero iso logo nada que ver con o noso idioma. Ben, nada máis, simplemente agradecervos a vosa paciencia e espero que vos convencera a importancia do estudo de antroponimia dentro da toponimia.